Libre marisqueo que arrancou en Ribeira con capturas de ameixa vermella. Nestes primeiros días de vendas, o quilo está a alcanzar unha media próxima aos 20 euros. Os mariscadores de Ribeira e arredores contan dende o inicio deste mes cunha opción máis para ir ao mar. Abriu o libre marisqueo e neste arranque estánse a rexistrar boas cifras, xa que sorprendentemente hai zonas como a próxima a Meixida na que se está a topar a ameixa, algo que os profesionais celebran. E aún abreu o libre marisqueo, os mariscadores que están indo a Ameixa ahora mismo están traballando nun sitio que lle chaman outras zonas. Cambiaron de outros oficios, como pode ser a liña ou pode ser incluso os da navalla, cambiaron para atar, e bueno, xuntouse máis mariscadores e están tomando o tope sin bastante complicación. Tope que está agora mesmo en 15 kilos de ameixa rubia e estás a coller polo momento con relativa facilidade. Parece que repuntou aí, evidentemente non vai por todo, pero hai unhas zonas concretas onde sí que parece que repuntou a ameixa, é boa señal. E nas poxas, esta ameixa está a ter bons prezos. A subasta de onte xuntáronse aquí en Ribeira 400 kilos, anduvo en torno aos 17 euros, a 17 euros e pouco. Hoxe non sei o que pasará, pero bueno, temos outros 400 kilos. Recurso que polo momento está a ter unha alta demanda entre os compradores. Manda hai, mas creo que temos este fin de semana a festa do marisco no Grove, e por aí van un pouco os tiros, demanda hai dela. Tamaño é pouco máis que o tamaño comercial, pouco máis pero é toda moi igualadiña, unha ameixa noviña, todo que é cuncha, ahora mesmo é carne, é o momento de collela, se alguén quere congelar para as navidades, é o momento de collela. Está a traballar xente de toda a ría no libre marisqueo e unha parte son profesionais de Ribeira que venden na lonxa local o seu marisco. Sei que onte eran sobre 40 embarcacións, non sei exactamente, eu fíome do que me contan, e hoxe que casi xa eran o doble delas, así que de toda a ría. A pesar deste bo arranque do libre, os profesionais contamos con que isto non dure moito. Isto é algo que está aí a flote, o sea, a flote un pouco toda concentrada, e unha vez que se acabe pensamos. Non creo que sea moi dura a campaña do libre marisqueo.